lata de palmitas automática que enche a liña de máquinas de etiquetado de selado. Máquina de recheo de vasos medidores axeitada para encher alimentos de palomitas de millo e partículas que non requiren alta precisión. Máquina automática de selado de latas. Toda a máquina ten unha porta de acrílico transparente, protección múltiple, máis fermosa e segura. Os rolos de costura complétanse ao mesmo tempo para garantir un alto rendemento de selado. Comodidade da máquina de tapa automática para axustar a diferenza de tamaños de tapa e altura. Máquina de etiquetado do corpo de frascos de plástico que adopta configuracións de marcas de renome internacional. Mellorando a estabilidade da máquina, configuracións para mellorar a estabilidade dos equipos e dos compoñentes eléctricos.